Pois moi bons días a todos e a todas. Grazas por acompañarnos hoxe aquí neste espazo, neste auditorio da Casa da Cultura do Milladoiro, e benvidos a esta xornada que ten por obxecto falarlles da vivenda, un asunto que nos ocupa, que nos preocupa a todos. Unha xornada que leva por título Aí ven Horizonte, Fogar Digno, organizada por este Concello, Concello de Ames e tamén por La Voz de Galicia. Así que grazas aos que hoxe aquí nos acompañades e grazas tamén aos que ides seguir en directo esta emisión a través de todas as canles de La Voz de Galicia. Nun momento especialmente importante, imos falarlles de vivenda, momento marcado por esos prezos máximos, déficit estrutural, accesibilidade cada vez máis complexa, e todo isto fai que o adquirir, o conseguir unha vivenda sexa un desafío para moitos que condiciona proxectos vitais e oportunidades para moitas persoas. Todo isto configura unha realidade da que lles imos falar hoxe dende aquí, que exixe esa reflexión, ese diálogo e, sobre todo, unha visión a longo prazo, que é o que imos tentar conseguir ao longo desta mañá. Xa que o noso obxectivo non é diagnosticar a problemática que existe, que todos coñecemos, senón explorar as diferentes solucións da man dos convidados que van pasar ao longo da mañá por este espazo. Queremos dar resposta a esa pregunta que se fan moitos: que se pode facer para abordar esta problemática? Que se pode facer desde o ámbito local, coa representación, como lles digo, de diferentes administracións da FEGAM, Concello da Coruña, Concello da Estrada, Concello de Ames, co seu alcalde, o que imos escoitar de contado. Con todos eles imos configurar este puzzle co obxectivo, sobre todo, de conquerir esas solucións e unha estrategia realista a medio longo prazo. E imos comezar xa escoitando nunha benvida neste lugar o alcalde de Ames, Blas García, que nos vai ofrecer tamén precisamente unha exposición da situación que se vive no seu concello en relación a este asunto que hoxe nos trae aquí. Así que pídolles para el un aplauso. Grazas, alcalde, por recibirnos. E adiante, Blas García. Bueno, gracias, María. Gracias á Voz de Galicia, como sempre, por colaborar nestes foros que facemos. Gracias, Ignacio, que é o delegado de Compostela, e falábamos antes, ademais, que son 25 concellos na área que el leva, co cal son moitos concellos e moita experiencia ao longo do tempo e moitas cousas que seguro que a Voz de Galicia sabe e coñece e ten, sobre todo, contado. Vou empezar dando o saúdo ao subdelegado do Goberno, a Julio Abalde, e tamén ás persoas que van a participar despois na mesa: María Xosé Caride, en representación da FEGAM e concelleira de Urbanismo e Vivenda do Concello de Vigo; a Gonzalo Louzao, alcalde da Estrada, ademais co cal coincido últimamente en bastantes cousas. Gracias, Gonzalo, por vir. Jacobo Hortas, que é responsable xurídico de Musa, da Coruña, da Empresa Municipal de Vivenda da Coruña; aos membros da Corporación Municipal que están aquí presentes, e a outras persoas que asisten e que me alegra ver, algúns vinculados tamén ao mundo da promoción e da construción, incluso algún representante de algunha asociación e colectivo do noso Concello. Vou empezar disculpando a ausencia da conselleira, de María Martínez Allegue, a cal tiña previsto inicialmente participar neste foro, pero casualmente hoxe ten unha intervención no Parlamento e fixeron un cambio horario e, polo tanto, non pode estar presente, pero, bueno, quería disculpar a súa presencia, porque, ademais, teño que dicir, e non teño ningún problema en recoñecer que desde o Concello de Ames e que a Consellería de Vivenda e que a Xunta de Galicia, no tema que hoxe tratamos aquí, no tema de vivenda, pois temos moi boa colaboración, e o exemplo é de algo que falaremos máis adiante, que somos, creo que, o Concello que máis parcelas ten cedidas agora mesmo á Xunta de Galicia, un total de 6 parcelas para construir vivenda pública aquí no Milladoiro. E, creo que é bo, ademais, que as administracións, sexamos da cor que sexamos, da cor política que sexamos, pois sepamos entendernos e sepamos chegar a acordos
en puntos tan importantes como este. A Xunta de Galicia vai investir nos próximos anos aquí, no Milladoiro, en vivenda pública máis de 40 millóns de euros, co cal é unha cifra moi importante, pero, sobre todo, o máis importante é que vamos a poñer a disposición daquelas persoas que o necesiten máis de 220 vivendas públicas para poder acceder á vivenda, lóxicamente, a unha vivenda digna, porque a vivenda é un problema transversal que afecta a toda a sociedade. Levamos moitos anos falando dos problemas da vivenda, pero tamén hai que recoñecer que levamos moito tempo sin tomar medidas sobre a vivenda. E a vivenda afecta á economía, afecta á natalidade, afecta á igualdade de oportunidades, á competitividade entre os territorios, á capacidade de atraer talento, á conciliación, á emancipación e, por tanto, tan importante a vivenda e por eso debemos de traballar por ela. A cidadanía ten claro que non entende de competencias nestes casos. A cidadanía, as competencias, cando lle explicamos esta competencia da Xunta, esta competencia do Goberno, esta competencia do Concello, a cidadanía non entende de competencias. A cidadanía o único que entende é de solucións e as administracións debemos de darlle solucións e debemos de traballar conxuntamente para poder darllas. Eu, antes de falar de vivenda, tamén quero poñer en contexto o que é o Concello de Ames. O Concello de Ames, eu sempre digo que é un concello diferente, un concello que facemos e traballamos en políticas moi diversas e en políticas moi variadas, que ás veces noutros concellos non se fan ou incluso intentan dispois ou copian algunhas das que facemos aquí. Por exemplo, temos un programa de saúde mental municipal, que somos o único concello, ou por lo menos o primeiro concello que empezou a traballar nun proxecto deste tipo, que levamos xa 3 anos traballando nel, con algo que non é competencia, eu dicía antes, non é competencia dos concellos, pero sí é un problema que nos afecta a todos hoxe en día, nos afecta ás persoas, co cal nós decidimos apostar por este programa para que aquelas persoas que teñan un problema de saúde mental, que hoxe en día podemos ser ou somos calquera de nós, teñan polo menos unha referencia ou alguén con quen poder falar. Temos un programa de conciliación que leva moitos anos, que é un referente non só en Galicia hoxe en día, teño que dicir que en toda España, incluso estuvemos en Valencia fai uns meses invitados polo Ministerio de Consumo, falando no noso programa de conciliación, onde atendemos a hora de comer a máis de 1.500 nenos e nenas, onde acabamos de facer un investimento de máis de 1 millón de euros para facer unha cociña central, onde dai sale todos os alimentos, todo o que se consume polos nenos e as nenas. E iso facilita o traballo, facilita que as familias que traballan podan seguir facendo con normalidade e deixando aos seus fillos e ás súas fillas nos centros que temos de atención e de conciliación para que estén ben. É dicir que intentamos dar un paso máis adiante falando no tema de conciliación, que é a conciliación e a atención das persoas maiores, sobre todo das persoas maiores que viven solas. Por eso, dentro deste plan de conciliación, a curto e medio plazo estamos intentando tamén, dentro desta cociña central, poder sacar e atender e darlle de comer a aquelas persoas que viven solas para poder tamén traballar contra ese plan de soidade, contra esa soidade que teñen, pero ao mesmo tempo tamén conciliar. Temos moitas máis políticas, non me vou a estender agora, pero eu creo que somos un referente e aí está, somos un concello que medra anualmente, que superamos xa os 33.000 habitantes e que posiblemente nas próximas décadas, nos próximos 10 anos, superemos xa os 40.000. E somos o concello máis xoven de Galicia, con unha media de idade próxima aos 40 anos. Decía antes que o problema da vivenda é un problema que é de todas as administracións e temos que traballar conxuntamente. Que esta xornada leve por título a dignidade e que fale da dignidade non é algo que foi unha casualidade, senón que é algo pensado, ademais, porque a vivenda permítenos ter esa dignidade que necesitamos e que queremos todas as persoas, e que en Ames resumimos en 3 piares que son necesarios para ter esa dignidade, que son o traballo, porque sin emprego non hai autonomía,
a conciliación da que falaba antes, porque ter a oportunidade de crear unha familia sen renunciar ao traballo, e a vivenda, que sin este elemento todo o demais está en suspenso. Hoxe en día se dá, ademais, unha singularidade, que ter un traballo non quere dicir que por ter un traballo podamos ter unha vivenda. E é algo que temos que reflexionar, non? Xente con traballo, incluso familias na que traballan os dous membros da familia, teñen dificultade hoxe en día para poder acceder a unha vivenda. Polo tanto, a vivenda xa non é unha política urbanística exclusivamente, é unha política social, unha política económica, unha política, ao final, tamén de igualdade de oportunidades. E eu dicía antes a importancia de traballar conxuntamente no tema da vivenda. O Estado, a Xunta, o sea, as comunidades autónomas e os concellos. É certo que as competencias dos concellos pois son limitadas no que é no tema da vivenda. Pero a política de vivenda o que non debe de convertirse nun espazo de confrontación permanente, senón un espazo de cooperación. E como dicía antes, e empezo a explicar un pouco o que facemos en AMES en políticas de vivenda, en AMES temos claro que temos que colaborar entre todas as administracións, e xa falei do exemplo anterior da Xunta de Galicia, coa Xunta de Galicia, que non nos vamos a quedar solo aí, senón non nos vamos a quedar solo nas 6 parcelas que lle cedemos á Xunta, senón o noso obxectivo é seguir traballando e seguir colaborando coa Xunta de Galicia na política de vivenda que temos definida en AMES, pero non só ca Xunta de Galicia, senón tamén tamén coa Sareb. En AMES temos parcelas que son da Sareb, e que estamos traballando conxuntamente con eles tamén para, e co Ministerio de Vivenda, para que esas parcelas tamén se acaben convertindo en vivenda pública, porque temos claro que os precios se acaban abaratando coa construción de máis vivenda. Canta máis vivenda haxa, máis se van a abaratar os precios e máis vai a poder ter a xente, os veciños e as veciñas, facilidade de acceder á vivenda. Tamén mobilizamos vivenda baleira, e mobilizamos vivenda baleira cunha actuación que fixemos xa, iniciamos durante o mandato pasado, que foi negociar co Banco de Santander e negociar co IGUS unhas vivendas que tiña o Banco de Santander no noso Concello, 68 vivendas, que acabaron cedendo ao Concello para convertilas en vivendas sociais. Agora mesmo temos 55 familias vivindo nesas vivendas que xestionamos nós directamente durante un tempo con uns criterios e pois aí están vivindo persoas que estaban afectadas por desafiuzamentos, que tiñan problemas de violencia de xénero, discapacidade, unha serie de criterios que valoramos e que facilitan o acceso destas persoas con problemas a estas vivendas. Como dicía, 55 vivendas temos xa axudicadas. E outra das liñas coa que estamos traballando é tamén facilitar que os promotores privados podan construir no noso Concello. Eso sí, esa política sí depende xa do Concello directamente. Estamos facendo de dúas maneiras. Por un lado, vendendo parcelas municipais, que temos a sorte de que temos varias de cando foi o boom inmobiliario, que iban quedando parcelas de resultado e estamos negociando e estamos sacando á venta con promotores privados, pois precisamente para que podan construir aí. E tamén o que estamos facendo nesa licitación, poñelas a un precio asequible para todos, porque a nós en que nos beneficia nese sentido. Primeiro, que conseguimos vender as parcelas e conseguimos sacar terreo que agora mesmo non ten ninguna utilidade para que se construya nel. Pero a maiores, poñémoslle un precio asequible porque os baixos pasan a ser propiedade do Concello, non entran dentro da licitación, co cal xa lle baixamos o precio e permitimos tamén que non paguen única e exclusivamente en cartos, en monedas, senón que permitimos que paguen hasta un 50% en especies. É dicir, en especies, pois valorando despois vivenda, e que nos podan ceder ao Concello vivenda, algún piso, que ao final pasa a ser patrimonio municipal, co cal nós despois podemos dedicalo tamén a vivenda social e outro tipo de vivenda. Agora mesmo estamos falando de 5 parcelas, unha delas xa conseguimos vender, e vemos o interés dos promotores e vamos a ir sacando
licitación pouco a pouco, porque é como entendemos que podemos destensionar o mercado da vivenda. E outra liña que estamos traballando é a vivenda colaborativa. Isto é algo que, desde o Concello, xa falamos coa Xunta e estamos intentando poñer en marcha, que son outras parcelas municipais que temos no Concello, pois facer vivenda colaborativa, vivenda onde podan vivir persoas maiores que viven solas, decía antes, porque para nós é unha gran preocupación agora mesmo, e que poda vivir con xente xoven, onde, dúas xeracións distintas podan convivir e podan cuidarse e axudarse uns aos outros. Isto estamos traballando para poñer tamén, empezar a traballar no proxecto dunha vivenda colaborativa en en Bertamiráns, pero coa posibilidade de, en función de como vaya, pois ir traballando e ir ampliando noutros lugares do Concello. E despois estamos traballando tamén en cambiar e modificar o solo. Solos que temos do Concello que están xestionando as xuntas de compensación ou estaban xestionando algúns destes suelos, xa os pasamos para xestionalo directamente o Concello, co cal poder desarrollar e acelerar a urbanización e a construción de novas vivendas en diferentes ámbitos, tanto en Milladoiro como en Bertamiráns. E iso é o que estamos facendo desde o Concello de Ames na vivenda. Creo que, seguramente se poderán facer máis cousas, pero os que estamos nos concellos sabemos o gran problema que temos hoxe en día, que é a falta de persoal, sobre todo. Persoal técnico que poda desarrollar con normalidade e con certa celeridade e atender toda a demanda de vivendas que hai, porque non só falo aquí máis da vivenda colectiva, da vivenda de edificios, pero tamén hai moitas vivendas unifamiliares que ás veces os nosos departamentos teñen a dificultade de poder acelerar e de poder tramitar dentro dun plazo normal todas estas licencias de vivenda que temos. E pola miña parte nada máis, agradecer aos que estades aquí pola vosa presencia, pola vosa asistencia e, como dicía, agradecer a Voz de Galicia por este foro, creo que é o terceiro que facemos xuntos e, ademais, terceiro foro onde sempre tratamos aspectos sociais importantes e aspectos que, ao final, acaban preocupando enormemente ás persoas, que é por os que estamos os concellos, sobre todo, para traballar e mirar o ben dos nosos veciños e das nosas veciñas. Moitas gracias e seguimos coa xornada. Pois grazas ao alcalde de Ames, dun caso concreto deste, imos falarlles de casos xerais de diferentes localidades, de diferentes municipios, pero tamén, como dicíamos, imos ofrecerlles unha radiografía xeral de como está o mapa da vivenda aquí en Galicia. Vai ser da man de tres convidados que hoxe aquí tamén nos acompañen e os que van poder escoitar tamén dende as súas casas, así que os tres pidolles que me acompañen xa por aquí. Gonzalo Louzao, que é o alcalde da Estrada, María José Caride, representante da FEGAMP e concelleira de Urbanismo, Vivenda de Vigo, e Jacobo Hortas, que é o responsable xurídico da empresa municipal de Vivenda da Coruña. Xa saben como se van a colocar por aí. María José Caride, aquí o alcalde da Estrada, un aplauso para os tres. Poderíamos comezar con varias cuestións das que xa falou Blas García, o alcalde de Ames. Grazas, en primeiro lugar, aos tres por acompañarnos, por aceptar o noso convite e por querer debater sobre un asunto que é unha preocupación absolutamente para todos. Quero comezar preguntándovos a todos algo común. Que necesidades detectades dentro do punto de vista local, municipal? Cales serían as que vos, na Estrada, unha visión máis ampla da tamén concelleira de Urbanismo e Vivenda, nunha cidade da Coruña, son realidades ben distintas, pero seguro que hai puntos comuns. Na Estrada, alcalde? Ben, eu sentíame moi identificado co alcalde de Ames, o que estaba comentando, tanto pola realidade social, que sempre, independentemente das competencias que teñamos os concellos, sempre temos que estar como a administración máis próxima ao cidadán, e creo que, ademais, é a utilidade dos concellos que lle resolvamos o que saibamos, eu creo que tamén o éxito dun goberno municipal é que saibamos identificar
cales son os temas máis importantes e que aproveitemos esa oportunidade que temos para que conxuntamente, independentemente da nosa competencia, que conxuntamente poidamos atender desas prioridades. E dentro delas está, por suposto, a vivenda. Eu, que tomei posesión como alcalde hai pouco máis de 2 anos, marcaba dentro dos primeiros días do mandato que na estrada tiñamos 3 horizontes, marcábamos como a estrada das oportunidades que necesitaba a estrada e que van a ser os focos de transformación. O primeiro deles era que podíamos ter a capital de Galicia, a cidade de Santiago de Compostela, que ten servizos tan importantes como a intermodal, como un aeroporto a tan só 10 minutos. Eso foi concedido e estamos en obras para ter esa AG59 que chega hasta o corazón do noso concello, esa autovía gratuita que nos conecta con esta capital de Galicia e co corazón das vías de alta capacidade da nosa comunidade. Este é unha vía de oportunidade, tamén emprego para o noso concello, tamén algo moi importante. Hai máis de 20 anos que non se amplía, prácticamente que non se duplica como se vai a facer o solo empresarial, por lo tanto van a ser parcelas públicas a prezos reducidos para que empresas locais, empresarios locais podan ampliar, ou outro tipo de empresarios de outros lugares que se fixen na estrada no seu crecemento, na súa localización, para que dé oportunidades. Eu digo sempre que son un alcalde xoven, que estudei ciencias políticas, que estou facendo o que me gusta, e estou facendo dentro do meu concello onde nacín, e para min sería un fracaso como alcalde que calquera persoa que queira traballar voluntariamente no noso concello que non teña por falta de oportunidades laborais. Pero despois está a terceira das patas, e non menos importante, que si temos unhas comunicacións que nos fan competitivos, que temos unhas opcións empresariais que fan que poida traballar xente da estrada e que poida vir xente a traballar á estrada, e que como somos un concello, como por exemplo pode ser Ames, importante a nivel de servizos públicos e de calidade de vida, porque ao final somos un concello que é grande, pero non é grande, ten todos os servizos e ten todas as oportunidades a nivel cultural, de servizos públicos, de todo. Entonces, o gran fracaso podía ser que non houbera oportunidades para residir. E aquí hai o gran problema da vivenda, que non é unha competencia municipal, pero que sufrimos todos os concellos, e evidentemente aquí cos elevados custes na vivenda, coa falta de persoal para traballar das empresas, fan que as empresas escollan moito onde construen, e ao final están construindo en sitios que poden vender a precios moi elevados, e aí quedamos excluídos a gran maioría dos concellos. E aí estamos as administracións públicas un pouco para cambiar este paso. Nós temos unha anomalía, que fomos un concello que tuvo as licencias paralizadas durante moitísimo tempo. Temos un plan xeral relativamente xoven do ano 2013, no que colleu a aprobación do plan xeral toda a crise da construción. Por lo tanto, estamos articulando os primeiros pasos deste plan xeral. Hai moita vivenda individual que nas 51 parroquias do noso concello se foi facendo a nivel de iniciativa privada, pero grandes promocións non se fixeron a toda agora, e aquí somos un caso similar ao concello de Ames, no cal con desenvolvementos urbanísticos que sempre con iniciativas privadas teñen a obrigación de entregarnos algunha parcela con unha porcentaxe do aproveitamento urbanístico, nós entregamos a Xunta de Galicia de forma gratuita esas parcelas, e vamos a ter a primeira, despois de 20 anos, a primeira promoción de vivendas, con 28 vivendas, as primeiras 28 vivendas que se van a construir na estrada. Xa se licitou ese proxecto e agora está en fase de licitación esa obra, que agardamos que este ano comezamos a ver a realidade desas vivendas. E antes de ir a esas liñas de traballo concretas, porque así coñecemos despois de escoitar tamén o alcalde de Ames o que se está a facer aquí en concreto, queremos saber tamén, no caso tamén aproveitamos particular de Vigo, Coruña, a Estrada, contádenos vos como vedes ou cales diríades vos que son as principais necesidades en materia de vivenda. María José. Bueno, por centrarnos, antes de comenzar, permitidme saudarvos a todos. Moitas gracias ao Concello de Ames e ao seu alcalde por organizar ademais esta xornada xunto ao Abo de Galicia, e a FEGAM por pensar en mí para tamén participar neste foro, e tamén con estes magníficos ponentes que teño ao meu carón.
centrándonos no problema da vivenda, non? Eu creo que, basicamente, hoxe temos un problema fundamental que é de precio, un precio que ten que ver tanto co precio de compra da vivenda como co precio de alugueiro da vivenda. O precio do alugueiro, ademais, está xerando no mercado unha situación de dificultade de acceso, porque dado que existe unha oferta escasa que está elevando os prezos, pois quen aluga unha vivenda, por exemplo, elixe o inquilino. Significa, polo tanto, que temos moitas familias que xa non poden chegar, inda que teñan recursos para pagar esa vivenda, dificilmente poden chegar a firmar un contrato de alugueiro. Polo tanto, temos que tamén intervir nesa fase, como concellos, que permitan que perfis de xente que seguramente de outro xeito, eu poño un exemplo claro, non? Por un autónomo dificilmente pode conseguir firmar un contrato de alugueiro, porque cando lle piden que amose as súas nóminas durante os últimos anos, pois dificilmente pode achegar esa información. E, polo tanto, ante a dúbida, ante unha persoa que compita, que quera alugar a mesma vivenda, pois seguramente elixirán un perfil de alguén que ten uns recursos máis estables e máis garantidos. Polo tanto, iso está facendo que hai boa parte da xente, xa non digamos se tes un cor diferente ou se tes unhas condicións diferentes de partida, que están vendo unha dificultade seria para poder acceder á vivenda, incluso tendo recursos para poder pagar. Pero, ademais, están os recursos, non? Porque estamos observando como existen precios, por exemplo, do alugueiro que están facendo que boa parte da renta familiar teña que destinarse ao pago do aluguer. E, polo tanto, cando estamos falando de que temos unha lei de vivenda que establece que o rango, digamos, de recursos que deberíamos destinar a pagar a vivenda este en torno ao 30%, e, sin embargo, a realidade nos indica que hai familias que adican uns recursos moi superiores, tamén aí temos que intervir, non? Polo tanto, eu creo que hai moitas facetas distintas no mercado da vivenda donde debemos intervir, tamén como concellos. E outra é a construcción de vivenda. E na construcción, manifestando o mesmo que dixo o alcalde de Ames e tamén o alcalde da Estrada, que os concellos non temos unha competencia en materia de vivenda, tanto así que hai un plan estatal de vivenda que está a piques de asinarse coas comunidades autónomas que son as competentes en materia de vivenda, porque ningún concello dos que estamos aquí pode asinar directamente co Estado un convenio propio, porque nós non temos a competencia en materia de vivenda. Por lo tanto, a administración que a ten é a que a súa vez vai a habilitar líneas, unha vez asinado ese plan estatal, que permita que os concellos participemos nese programa. Pero digo, non é unha competencia directa, participaremos neses programas se así se habilitan as líneas para facelo. Pero hoxe temos un problema de custe da vivenda, un problema de que sacar ao mercado vivenda protexida é unha tarefa difícil. Dificilmente un promotor privado se embarca na aventura de colocar no mercado vivenda protexida. Sorpréndeme, por exemplo, no caso de Ames, que conseguirades vender unha parcela para vivenda en régimen de protección, porque a realidade que, por exemplo, en Vigo temos é que non conseguimos ningún coste moi baixo desas parcelas a execución de vivenda en régimen de protección, porque hoxe o coste está sendo un verdadeiro problema. Adicionalmente, temos outros. Os concellos non temos grandes facilidades para poder promover desenvolvementos urbanísticos en canto a xilidade, non? Hai como dúas vías distintas, non? Os concellos vamos pola vía da lei do solo, que é unha lei moi garantista e que, polo tanto, temos uns plazos para poder desenvolver solo, inda que sexa de iniciativa pública, que son lentos. E a Xunta de Galicia, por exemplo, acaba de habilitarse de unha competencia que son os proxectos de interés autonómico, que teñen un mecanismo radicalmente distinto para executar eses proxectos e que permiten ir a unha velocidade moito máis rápida na execución dos mesmos. A nós, particularmente a min, non me parece mal que a Xunta de Galicia se habilite de un mecanismo que permita a xilidade. O que quero que os concellos tamén podamos ter ese mecanismo máis áxil, que, sobre todo, cando estamos falando de actuacións ou ámbitos que teñan máis de un 50% de vivenda en régimen de protección, podamos utilizar tamén para que o desenvolvemento dese solo sexa rápido. E, finalmente, están as vías de financiación. Os concellos temos limitacións
para habilitar líneas de financiación que nos permitan, máis alá do orzamento municipal, desenvolver iniciativas propias. No Concello de Vigo, por exemplo, estamos, hoxe mesmo no Consello da Xerencia, aprobamos a creación dunha empresa pública de vivenda, que en Coruña xa teñen, por exemplo, que nos permitirá ter algún mecanismo adicional. Pero, por exemplo, os concellos galegos ningún temos un tamaño que nos permita desenvolver ou ser accesible para nós créditos do Banco Europeo de Inversións, por exemplo, de investimentos que nos permitirían unha financiación ao longo prazo con un interés moi baixo. Non podemos acudir a esa fonte de financiación. Tampouco temos, como en Cataluña, un instituto de crédito ou un instituto de finanzas catalán que permita que os concellos nos acollamos a ese tipo de créditos moi blandos para a execución de vivenda. É dicir, polo tanto, estamos limitados e eu creo que temos todavía moito campo que recorrer. Pero, sin dúbida, se me preguntas concretamente, e despois teremos tempo, tamén hai que mobilizar as vivendas baleiras, nós temos distintas iniciativas, tamén hai que promover vivendas, sin duda, tamén hai que facer nos nosos planeamentos que exista un porcentaxe elevado de vivenda en réxime de protección, nós temos o 37% e algúns ámbitos íntegramente de vivenda en réxime de protección. É dicir, temos moitas cousas que facer dende o local, pero, sin dúbida, tamén temos que ter a complicidade daqueles que teñen a competencia en materia de vivenda. E afondaremos agora, deputado, nesas iniciativas concretas. Bueno, tal é a preocupación, non, que se amosa desde a administración máis próxima, que, pois no caso da Coruña, que conta con esa empresa municipal de vivenda, que tal e como decía agora a concelleira de Vigo, Vigo tamén vai dar ese salto. Nesta primeira diagnose, Jacobo, cales son para ti os factores que están definindo a situación na que se atopa esta cuestión, esta problemática que así podemos definir da vivenda? Bueno, en primeiro lugar, agradeceros tanto ao Concello de Ames e á Voz de Galicia esta invitación a este foro, moi honrados de estar aquí. Bueno, pouco podemos dicir xa nestas liñas xerais que han comentado os meus compañeiros e tamén o alcalde, pero nós creemos, bueno, en primeiro lugar, que o parque público de vivenda no conxunto do Estado é todavía moi reducido. Temos que impulsar todas as medidas posibles para que ese parque público de vivenda se sitúe un pouco nuns rangos parecidos ao que está no conxunto de Europa. Estamos falando de que en España as vivendas que son de titularidade pública non chegan a 320.000, e o que é o parque social de vivenda, que son as vivendas que están en precios inferiores ao precio de mercado, non chegan ao 3,5% do total, cando en Europa estamos vindo que a media é do 9%, e incluso hai países como os países nórdicos, como os Países Baixos, que chegan casi ata o 20%. Temos un problema de vivenda de titularidade pública moi acuciante, e todo o que sexa impulsar medidas para a construcción de novas vivendas, pois nos parece moi interesante. Pero non só construcción de vivendas, sino que hai outros mecanismos, porque temos un parque de vivenda en xeral en España xa moi envexecido, de mobilizar vivendas que poden estar en desuso, que se pode apostar pola rehabilitación, e que se pode apostar pola posta en marcha de vivendas que ahora mismo están sen darlle un uso. Entón, nos parece moi interesante, como sempre, o Plan Estatal de Vivenda que ven de aprobarse neste ano, Plan Estatal de Vivenda do 2026 a do 2030, pero como xa apuntaron moi ben a concelleira e o alcalde, estes plans, se non teñen unha financiación, se non teñen uns convenios de suscripción cas comunidades autónomas, non chegan ao último eslabón das administracións, que somos os concellos, que somos os que podemos chegar máis cerca do cidadán e poñer en marcha medidas moi interesantes que hai neses plans, como pode ser as medidas para emancipar a xente xoven, que hai un problema moi grave de que a xente que está entre 16 e 18 e 30 anos poida acceder a unha vivenda. Estamos vendo que soamente un 15% é capaz de xóvenes en España de suscribir un contrato de aluguer ou de acceder a unha vivenda en propiedade. Entón, creemos que este plan estatal, que desde logo ten moi boas intencións,
ten que xestionarse ca máxima celeridade posible, ten que dotarse financieramente a todas as partes para que podan facerse realidade as medidas que están aí. E despois, nos, no Concello da Coruña, hemos tido a sorte de ser o primeiro concello en impulsar unha zona de mercado residencial tensionado que abrangue a todo o municipio, e xa levamos un ano en funcionamento, fará a final deste mes. Todavía é pronto para ver os resultados que ten esta ferramenta, a Lei de Vivenda, pero si botamos en falta certas cuestións que nos poderían axudar a controlar máis a implementación das medidas que están na Lei de Vivenda e que veñen a topar o precio de aluguer. E nos parece moi interesante o que acaba de aprobarse agora no Plan Estatal de Vivenda, recollendo un pouco a Lei de Vivenda, que o FICA, o Ficheiro de Colaboración de Contratos de Aluguer, porque eso nos vai permitir, de alguna maneira, establecer un réximen sancionador en casos de incumprimento en supostos en que a renda do aluguer no termo municipal da Coruña non cumpra as determinacións que exixe a Lei de Vivenda. Entonces, pois tamén pedimos que toda a axilidade posible en que este ficheiro, en esta base de datos, sexa unha realidade e se poida ter publicidade aos contratos de aluguer para que todas as partes implicadas nun contrato arrendaticio, como ben dixo a concelleira, que cada vez é máis difícil que unha persoa poda firmar un contrato de aluguer, teña unha seguridade xurídica de que se van cumplir uns parámetros que están na lei. Detalládenos as ferramentas, non? As diferentes iniciativas que xa puxechedes en marcha. Jacobo pode facer ademais tamén un balance, non? Desta última que comentaba, as principais ou as que, nas que esteades traballando para implementar no futuro, alcalde. Bueno, nos traballábamos en dúas liñas fundamentalmente. Nunha, o que ten que ver coa construcción de nova vivenda, fundamentalmente. A de iniciativa pública xa mencionaba esa entrega que ten a competencia que é a Xunta de Galicia da parcela, a bonificación dos impostos para a construcción desa vivenda e que realmente fagamos un equipo para que teñamos o antes posible a vivenda pública para aquelas persoas que reúnan os requisitos e que, ademais, se registraron nese rexistro de demandantes de vivenda protexida de Galicia para este Concello da Estrada, que están desexando ter unha vivenda en propiedade ou un alugueiro, que quizás sexa a fórmula que escollamos para que atendamos ao maior número posible de xente que sexan útiles esas 28 primeiras vivendas. Despois, por outro lado, tamén, sendo áxiles cos departamentos de urbanismo correspondentes, aí sabemos que cada vez hai máis legislación que cumprir, que son máis complicadas as tramitacións das licencias, pero evidentemente é unha das prioridades que temos que, como competencia propia dos concellos, que se desenvolvan o antes posible a tramitación das licencias para aquelas iniciativas privadas que poden darse no noso concello. E despois tamén impulsamos cunha detección que fixemos por parte do órgano de xestión dos tributos que temos coa Deputación de Pontevedra, que é o Oral, que temos unhas máis de 3.000 vivendas baleiras nun parque de vivendas de máis de 12.000, que son as vivendas existentes no noso concello. Son moitas vivendas que están baleiras, unha parte están baleiras porque están en malas condicións, por lo tanto, sería desexable que puidéramos ter liñas de financiamento para subvencionar a mellora deste tipo de vivendas coa condición de que teñense que poñer en funcionamento, en circulación no mercado do alugueiro ou da venta. E tamén, por outro lado, tamén detectamos de que hai moitas vivendas que están como un patrimonio sólido de persoas que adquiriron esa vivenda, pero que non a poñen en funcionamento porque teñen medo como propietarios de que, o que decía tamén a concelleira, que moitas veces que haxa medo en alugar determinadas propiedades por poñer en risco esas propiedades con determinados complexos que hai con moitos inquilinos. Por lo tanto, hai moito patrimonio que está inmobilizado por indefensa dos propietarios, según nos trasladan ao Concello. Quixemos impulsar un rexistro de demandantes de vivenda do noso Concello para que aquela persoa que puxera
no ese registro de demandantes de vivenda no noso Concello se lle bonificara o IBI por esa anualidade, pero detectamos que non é unha cuestión de bonificación de impostos, porque é unha cuestión de cultura de alugueiro ou de indefensión por parte do propietario, polo cal poucas vivendas se puxeron en funcionamento con esa iniciativa que tuvemos de poñer de forma conxunta o demandante co ofertante, cun medio que Pesou esa inseguridade, non? pesou a inseguridade fronte a bonificacións ou fronte a outro tipo de beneficios que facían que o único que buscábamos era que puxéramos en funcionamento esas 3.000 vivendas que están valer no noso Concello. Que son moitas, Que son moitas. Teríamos que ver, pero bueno, 3.000 de 12.000 é unha porcentaxe significativamente elevada. Claro, teríamos que saber o que sucede, e seguro que é unha realidade que tamén, bueno, pues se dá noutros moitos municipios de Galicia. Concelleira, en Vigo, imos ir ao particular de Vigo, que se está a facer? Bueno, por resumir, non? A ver, o primeiro que temos un observatorio coa Universidade de Vigo para analizar cal é a situación do mercado na cidade, porque Vigo non declarou zona tensionada, pero queremos estar atentos a ver que ocorre no resto de concellos que se declararon zona tensionada, especialmente en aqueles que se declararon a nivel das comunidades autónomas, como é o caso de Cataluña, porque sabedes que Galicia é un caso paradigmático, non? Porque aquí a declaración de zona tensionada temos que solicitar ás cidades, cando en outras comunidades autónomas, como pode ser Navarra ou pode ser o País Vasco, pode ser Cataluña, foi a propia iniciativa daquel que ten a competencia en materia de vivenda a que decide declarar zona tensionada e a partir de aí aplica un programa para intentar revertir esa situación e destensionar o mercado da vivenda. Aquí somos os concellos os que temos que facer ese traballo, por lo tanto, o Concello de Vigo optou por primeiro observar que pasa, ver que resultado dan as medidas que temos implementadas, en todo caso, para saber si temos en algún momento que adoptar esta decisión. A construcción de vivenda é básica. Por lo tanto, que temos en Vigo? Temos máis de 10.000, 32.000 demandantes de vivenda en régimen de protección que hai en toda Galicia, máis de 10.000 están en Vigo. Por lo tanto, en Vigo existe un problema estructural de ausencia de construcción de vivenda a precio razoable. Boa parte desta situación se explica porque do ano 2008 ata o ano 2026 no que estamos, non se construíron vivendas en régimen de protección. De feito, levamos esperando pola ampliación dun polígono que executou a Xunta de Galicia, o Instituto Galego de Vivenda, solo dende o ano 2008 hasta agora, que se están construindo 1.600 vivendas. Esa situación, obviamente, vai cambiar no plazo de poñer no mercado todas esas vivendas que están previstas no noso plan xeral, pero vai tardar. Por lo tanto, adicionalmente, que temos e que estamos lanzando? A mobilización de vivendas baleiras. Nos analizamos o número de vivendas en Vigo que non teñen consumo de auga. Esas vivendas son alrededor de 12.000, de un parque de 150.000 casi, perto de 150.000 vivendas. De esas 12.000, cales están en edificios de vivenda colectiva? Pois aproximadamente 7.500. É dicir, que temos a posibilidade de intentar animar a 7.500 vivendas a incorporarse ao mercado laboral, ao mercado de vivenda, de alugueiro, inda que é verdade que despois, cando un entra na casuística, se atopa situacións singulares, non tamén nesas. E como estamos intentando animarlos? A través, fundamentalmente, de dúas medidas. Unha é axudarlles a rehabilitación. Por lo tanto, o Concello de Vigo ten unha liña de financiación propia, con recursos propios, que a cada vivenda baleira que se coloque no mercado de aluguer ten unha axuda pública máxima do Concello de 20.200 euros. Para que son esos 20.200 euros? Pois 17.000 euros son para obras. E financiamos todo tipo de obras, dende pintado, mercar unha lavadora porque é imprescindible para poder alugar a vivenda, ata facer un cambio de ventás. Obras por importe de 30.000 euros tiñen unha subvención do Concello de Vigo de 17.000 euros. Se as obras son de menor calado, non chegan a 15.000 euros no volumen total, a financiación do Concello chega ao 80%. Por lo tanto, para aqueles que necesiten un pequeno lavado de cara para que ese piso poda salir ao mercado. Adicionalmente, lle facilitamos un
un seguro ou aval, multirriscos, de impagos, etc., por importe de 3.000 euros durante os 5 anos de duración do contrato. E, adicionalmente, tamén lle pagamos o certificado de eficiencia enerxética a esa vivenda que vai a durar 10 anos, ese certificado. Polo tanto, intentando animar a que os propietarios de vivendas que precisen pequenas obras para colocarlo no mercado o consigamos. E, ademais, dando seguranzas, porque eses avais e seguros permiten, digamos, eliminar os medos que os propietarios poden ter de incorporar esas vivendas ao mercado. A obrigación é que o importe máximo do alugueiro ten que ser de 700 euros. Por lo tanto, esa é a obriga que teñen que poñer nos seus contratos de aluguer. Entendendo que esta medida, ao mellor, non é suficiente, queremos ir un paso máis aló. Ese paso máis aló ten dous obxectivos, que esas vivendas que xa están adecentadas ou as que xa están ben no mercado, podamos intermediar directamente no mercado do alugueiro. Por iso temos hoxe, espero que nas vindeiras semanas publiquemos as bases da convocatoria, un programa que denominamos Vive Vigo, que funciona como un banco de vivenda. É dicir, o propietario da vivenda vai a facer un contrato de alugueiro co Concello de Vigo. O Concello de Vigo lle vai a alugar esa vivenda e a todos os efectos é o Concello de Vigo quen vai a pagar o aluguer. Por lo tanto, seguranzas todas, porque somos os responsables de que vai a percibir a renta en prazo. Ese contrato de alugueiro, claro, ten os topes dos 700 euros, que tamén, se rehabilitas a túa vivenda con cargo a unha subvención municipal, tamén o ten, tamén o terás. Adicionalmente, que fai o Concello? O Concello vai a subarrendar esas vivendas aos cidadáns que así as demanden en Vigo. Con dous requisitos, que os niveles de rentas estén topados dentro do que permite a vivenda en réximen de protección, normal, entre 2 veces o IPREM e 6 veces o IPREM, e, ademais, están topados porque todos os que asinen ese contrato de aluguer non van a destinar máis do 30% da súa renta ao pago de alugueiro. O Concello subvencionará o contrato de alugueiro de todos aqueles que deban destinar máis do 30% do alugueiro ao pago da vivenda. Eso, ademais, vai a facerse a asignación das vivendas con un concurso público. Por lo tanto, xa eliminamos esa variable de que estemos elexindo os perfis dos inquilinos, sino que queremos que facilitemos o acceso á vivenda a todos. Adicionalmente, o Concello, estes dous programas destinamos aproximadamente 3 millóns de euros. Adicionalmente, temos un programa lanzado de compra de vivenda, que este Baleira. E, por lo tanto, as vivendas baleiras que nos queran vender, pois temos unha línea para este ano 2026 de 2 millóns de euros para mercar vivendas por un importe máximo de 180.000 euros. Que nos estamos atopando por ese importe? Pois fundamentalmente vivendas que veñen de promoción de vivenda pública de fai anos, non? E, por lo tanto, estamos encantados en poder mercar vivendas dentro desos ámbitos. E esas vivendas sí que nos van a facilitar, ademais, poder facer unha política máis social, adicar esas vivendas ás necesidades máis sociais que temos no Concello. Adicionalmente, temos un contrato firmado con Provivenda, que é un intermediario, unha ONG que está intermediando no mercado de vivenda, facilitando vivendas a grupos que teñen máis dificultades para acceder, grupos máis vulnerables. Temos unha línea aberta e nos axudan a intermediar no mercado para intentar buscar solucións residenciais ás familias máis vulnerables, facendo adicionalmente un acompañamento social que en moitos desos casos é imprescindible para que non existan problemas de convivencia nin ningunha distorsión no entorno residencial dos que estamos a falar. Ademais, con esa propia institución, con Provivenda, estamos conquerindo animar a grupos a que compartan vivenda. De tal xeito que temos, por exemplo, algunha vivenda que xa está alugada, están vivendo nelas dúas nais con fillos cativos, que incluso se axudan, familias monoparentais con nenos pequenos, que incluso se axudan e teñen unha labor máis colaborativa entre eles. O mesmo para homes solos, neste caso, que están compartindo vivenda entre eles, facendo unha labor de cohabitación realmente para promover e conseguir solucións residenciais a xente que de outro xeito probablemente non poderían acceder a esa vivenda. Como digo, son as líneas xerais,
E despois, obviamente, pois... E iso que dicíamos que non había esas competencias, que non as hai, esas competencias directas, pero bueno, é tal a preocupación Sí. neste momento que está claro que son moitas as ferramentas que se están a poñer en marcha dende as administracións locais. No caso da Coruña, Jacobo. Bueno, no caso da Coruña se está a facer todo o posible para solucionar o problema da vivenda, porque é un problema acuciante. Bueno, pois medidas en algúns casos que se han comentado os meus compañeros, pero que o Concello sigue impulsando a construcción de vivenda propia, sobre todo naqueles supostos en que ha tido pois, o 10% de cesión nos polígonos, o que ten solares patrimoniais no termo municipal, está intentando pois, executar esas obras ca maior celeridade para poñelas pois, sobre todo a disposición da empresa municipal de vivenda para que as xestione e as dedique pois, os perfis que se consideran máis convenientes. No? Ahora mismo se está a acabar un edificio de aproximadamente 50 vivendas en Susán, na entrada da Coruña, e se van seguir desenvolvendo promocións para aumentar o parque público de vivenda. En segundo lugar, pois, a empresa municipal de vivenda o que está a facer, sobre todo, é xestionar as vivendas de titularidade municipal e, así mesmo, continuar coa xestión de un programa de vivenda que xa ten máis de 5 anos de vivendas que os particulares ou empresas poñen a disposición da empresa pública, de Musa, mediante un contrato de cesión cunha permanencia mínima de 5 anos e que nós facemos despois un contrato de aluguer con determinada persona, con unha autonomía pública e con unha serie de requisitos. Eso está permitindo que esas vivendas nos respondamos ante a propiedade de moitas cuestións, desde o momento en que se firma o contrato de cesión por parte do propietario que a empresa municipal de vivenda, a empresa municipal de vivenda lle paga puntualmente o precio da cesión ao propietario, responde dos danos que pode haber na vivenda, responde dun posible necesidade de desocupar a vivenda por las cuestións que podan producirse na vida dun contrato de aluguer, formaliza unha cobertura de seguro por posibles danos e lle dá unha garantía aos propietarios. Si é certo que siga habendo moita reticencia a ceder vivendas porque non é menos certo que temos unha inseguridade xurídica no marco da vivenda e dos alugueiros moi importante. Non en vano este ano se aprobou un Real Decreto Lei para suspender novamente os desafiuzamentos de persoas vulnerables ata o 30 de decembro do 2026, posteriormente foi revocado no Congreso dos Diputados e así mesmo tivemos durante un mes e medio, desde mediados de marzo a finales de abril, unha prórroga de aceptación obligatoria dos contratos de aluguer por 2 anos, os contratos que finalizaban no 2026 e 2027, e finalmente ese Real Decreto Lei 8/2026 revocouse no Congreso dos Diputados, co local pensamos que canto máis seguridade xurídica haya nunha materia tan delicada e tan complexa como a vivenda, tamén como urbanismo, é moi importante. E despois, a parte de promover, de xestionar as vivendas, nós temos outras medidas, que é a vixiancia do cumprimento da zona de mercado residencial tensionado, que prácticamente pasa por vixiar dentro das competencias que ten a administración local, que son moi poucas en canto a verificar se está cumprindo ou non se está cumprindo as disposicións da Lei de Vivenda en canto á zona de mercado residencial tensionado, pero si hemos aberto no Concello da Coruña fai un ano unha oficina de atención ao arrendatario donde pensamos que é un programa bastante pioneiro en España, damos asistencia legal a todos os arrendatarios ou potenciais arrendatarios en todo o que ten que ver cun contrato de arrendamento, dende o prazo do contrato, a fianza, a conservación, as prórrogas e demais. Este ano, o que máis hemos atendido han sido consultas derivadas do que ten que ver ca zona de mercado residencial tensionado, é dicir, canto pode ser a renta dun novo contrato de aluguer, e
que nos diferenciamos se a vivenda ha estado baleira os últimos 5 anos ou non ha estado baleira. Se ha estado baleira os últimos 5 anos, temos que ir ao índice que marca o MIBAU, o Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana, un índice de referencia que ten con cada referencia catastral, e se ha estado estes últimos 5 anos alugada esa vivenda, pois o novo contrato de arrendamento non pode exceder da renda do contrato anterior que a actualización correspondente destes anos. Pero non pode haber un gran salto no contrato de aluguer, porque si estamos detectando que despois da pandemia, no 2020-2021, se suscribiron unha cantidad insente de contratos de aluguer que están finalizando en este ano 2026 e estamos detectando que hai moita vontade da propiedade de finalizar contratos de aluguer que finalizan agora no 2026 con 5 anos e poñelos no mercado non sabemos moi ben en que renda. Por iso nos insistimos moito en que a zona de mercado residencial tensionado, se non ten unhas consecuencias sancionadoras, pois en moitos casos pode quedarse como unha simple enunciación, como unha simple marca, e nos por iso demandamos que, igual que pasa en Cataluña, que en Cataluña sí hai un régimen sancionador que vai casi ata os 90.000 euros en supostos en que un propietario incumpra a obliga de respetar a renda do aluguer, pois aquí esa competencia non a ten a comunidade, non a ten o municipio, non o ten o Estado, o ten a comunidade autónoma. Entón, nos o que se ha demandado por parte do Concello da Coruña é que se desenvolva o régimen sancionador para que todas as partes implicadas nun contrato de alugueiro teñan a máxima defensa xurídica. Por deternos, xa que sodes un dos concellos pioneiros, en esa declaración, en esa decisión de declaración de zona tensionada, neste primeiro ano, que balance facedes? Bueno, o balance que ten o Concello ahora mismo é bo en canto a que os estudos iniciais que se teñen e que se ha podido detectar que ha baixado o prezo do aluguer, pero insisto en que todavía é demasiado cedo. A resolución do MIBAU foi do 28 de xullo de 2025, entrou en vigor a finais de xullo de 2025, vai se cumprir un ano. Cando se cumpra un ano se farán os balances oportunos e o Concello dará as indicacións oportunas, pero os únicos datos que se coñecen a día de hoxe oficiais relacionados con zona de mercado residencial tensionado están en Cataluña. Cataluña, dos 307 municipios que en España se han declarado zona de mercado residencial tensionado, prácticamente ten a mitade, 140, e o Incasol, que é o Instituto Catalán de Solo, si ha dado publicidade aos resultados do 2025 que eles dispoñen, e si ha podido apreciar o Incasol en que ha habido un descenso, según os datos que ha facilitado, dun 5% da renda con respecto ao ano 2024, e ha habido un número superior, é dicir, ha habido 1.000 contratos de aluguer máis en 2025 que en 2024 no consulto dos 140 municipios que se han declarado zona de mercado residencial tensionado. Aparte de que ha hecho fincapé en que este descenso ha sido máis pronunciado na cidade de Barcelona. Pero insisto que se non hai unha base de datos conxunta entre todas as administracións e agora mesmo a única base de datos, salvo erro ou omisión por mi parte, a que dispón a Xunta, as fianzas dos contratos de aluguer, se non hai unha base de datos, pois todos os datos que podamos facilitar van a ser collidos con unha experiencia que nos va a obrigar a que eso teña unha maior solvencia. Por iso insistimos en que o feito de que a Lei de Vivenda e o Plan Estatal de Vivenda que se acaba de aprobar agora fale dun mecanismo como é o FICA, que é unha ferramenta que va a permitir a todas as administracións dispoñer dunha base de datos dos contratos de aluguer realmente existentes en España, nos parece moi interesante e vai permitir que as políticas de alugueiro se vexan moi reforzadas. Entonces, insistimos en que todo o que teña que ver co Plan Estatal de Vivenda, non só en canto a financiación, sino en canto a FICA, tamén en cuanto a cuestións do registro de demandantes, porque, como moi ben dixo o alcalde, ao final os concellos nos vemos na necesidade en moitos supostos de tener que crear un registro de demandantes propio, cando xa hai un
na Xunta de Galicia, pois, se podésemos facer un único rexistro, podernos nutrir do mesmo rexistro sería moi interesante. Pensamos que o problema da vivenda é un problema compartido entre todos e todos temos que dar solución. Bueno, tal como estades contando, ¿no? Problema absolutamente compartido por todos. Quero comentarlles aquí os que nos acompañan que imos abrir tamén unha pequena quenda de preguntas, se así o desexan algún, compartir a súa visión ou plantexar as súas preguntas. Nuns minutos abriremos esa posibilidade, se que algún quere participar. Chama a atención que todos coincidides en que estades a lanzar, non? Tedes esa sensibilidade para con este asunto, pero non sempre cos resultados desexados. Claro, aquí despois está o papel do propietario, por moito que non, en algúns casos, pois estades esforzando para garantir esa protección tanto a propietario como a inquilino. Bueno, aí están despois as decisións, non? Persoais de cada uno para que funcionen as ferramentas que estades a poñer en marcha. Que medidas pensades que serían necesarias de aplicación inmediata para, polo menos, tentar minimizar, non? Os efectos negativos desta gran problemática que estamos a sufrir en materia de vivenda? Esas medidas máis prácticas, máis urxentes, máis efectivas, alcalde, cal sería a proposta? Bueno, pola experiencia que podo ter, eu creo que neste sentido, por facer así un pequeno chascarrillo, o tamaño sí que importa e o tamaño das subvencións. Eu escoitaba a concelleira da Coruña, da cantidade de recursos, 3 millóns de euros dun orzamento municipal. Bueno, pois oxalá que un concello como Ames ou un concello como Estrada pudéramos ter eses recursos para medidas que efectivamente son efectivas, poñen de manifesto de que son grandes atractivos. Nós fixémolo con bonificacións do nosa pequena capacidade que temos a nivel tributario, que son bonificacións do IBI. Evidentemente, pois, cando os propios propietarios deixen de ingresar, non poñen a vivenda en funcionamento co custo de deixar de ingresar, pouco lle importa o IBI, porque ao final é moito menos do que están, da oportunidade que están tendo. Por tanto, pois, os concellos que somos máis pequenos sí que vemos aí unha diferencia moi importante, porque os orzamentos son moito menos creativos, porque os recursos de gasto corrente son tan importantes que fan que as capacidades de investimento sexan moito máis reducidas. Pero, dende logo, creo que a intervención da administración pública no sector privado como algo estratégico, como algo de todos, como algo fundamental, pensando nas xeracións máis novas, pero en todas as sociedades nas que, sobre todo, cos máis vulnerables teñen máis dificultade para acceder a vivenda, e concellos como o noso, pois xa calquera persoa, porque, en definitiva, o non haber construción de vivenda, o non haber iniciativa privada, o estar paralizado a construción de vivenda, pois fai que prácticamente xa non sexa unha cuestión de recursos, senón de escasez. Creo que un ben fundamental como a vivenda, pois temos que aunarnos todas as administracións para que dende o Estado, coa súa capacidade, a Xunta de Galicia, coa súa capacidade de competencia, e as administracións públicas máis próximas, aquí estamos aunados os concellos con diferente natureza, pero que creemos que quizás se teñan máis facilidades os máis grandes pola economía, pola capacidade de investimentos que teñen, de impulsar, independentemente da súa competencia, liñas de axuda, pero que tamén é certo que a poboación se tende a concentrar nas grandes cidades, por lo tanto, tende a funcionar mellor independentemente das liñas que se promovan as grandes cidades. Os que somos máis pequenos, temos máis dificultade para facernos un oco en ese espazo. Temos menos recursos para impulsar nós, e hai menos tensión no que ten que ver coa demanda. Por lo tanto, as empresas que están construindo, o que están facendo é centrándose onde máis tensión hai, porque onde máis tensión hai máis demanda. Por lo tanto, ao haber máis demanda, poden subir os prezos. E aquí estamos en situación... Agardamos que non, os prezos non sigan subindo, digo. Pero a tendencia é que, ao final, van a acabar subindo, e agardamos que non, porque vai acabar sendo un luxo. Claro, vai acabar sendo un luxo ter unha vivenda. Por tanto, eu creo que o gran problema do século XXI, polo menos destes anos, vai a ser a vivenda, a súa escasez. Aí, non hai fórmulas máxicas ao final, pero creo que a intervención ten que ser para darlle seguridade ao propietario, e para que a administración pública teña iniciativa para que se construa moito, e que ao final, eses datos que comentaba o concelleiro do Concello da Coruña, que
que dupliquemos ese parque de vivenda pública e que cheguemos a índices que hai en outros países, porque, en definitiva, non pode ser un luxo a vivenda. Eu falaba de inquilinos, de propietarios, de administracións, de colaboración entre administración, pero tamén esa colaboración público-privada, que non me quero esquecer, non? Eses promotores, os que están detrás desas construcións que, bueno, van que esa oferta medre e, polo tanto, ese equilibrio oferta-demanda pois mellore tamén, que é preciso, non? Metelos a todos eles nesa ecuación. Que incorporaría, concelleira? Que pediría para mellorar esa colaboración entre administracións, nomeadamente aquí en varias ocasións ese plan estatal de vivenda, pero tamén esa colaboración público-privada, non? De concellos, de administracións, da Xunta, do Estado, con eses promotores que están detrás desas construccións. Bueno, eu creo que hai un tema moi importante que non tratamos, na miña opinión, que é ademais o efecto que sobre todo isto ten as vivendas de uso turístico, e creo que, polo tanto, que aí temos outra asignatura que tratar. Sei que no caso de Coruña, como Santiago, como tamén en Vigo, establecemos limitacións ao uso das vivendas para uso turístico, de tal xeito que acotamos as posibilidades de que calquera vivenda compita de xeito directo entre un contrato de alugueiro normal, al uso, seguindo a lei de vivenda, ou unha renta casi sin control nas vivendas de uso turístico, non? Entón, por lo tanto, nós entendemos que isto hai que acotalo e que, ademais, debería acotalo non somente os concellos, senón aquela administración, neste caso a Xunta de Galicia, que ten as dúas competencias. É dicir, ten a competencia de vivenda e, ademais, é que dá as autorizacións de vivendas de uso turístico. Por lo tanto, deberíamos facer unha combinación de ambas para xa non estar acrecentando o problema, non? En este caso, no Concello de Vigo, como sei que en Coruña e en Santiago, acotamos esa situación. Outra tarefa fundamental é rehabilitar o noso patrimonio construído. E, polo tanto, que non teñamos, especialmente nos centros das cidades, espacios onde as condicións da vivenda non sexan as adecuadas. Eu poño, por exemplo, as actuacións do Goberno de España, neste caso, no entornos residenciais de rehabilitación programados, denominados barrios, como xa veñan producíndose nas áreas de rehabilitación integral. Nos últimos anos temos un volumen moi importante de recursos que podemos dedicar. No Concello de Vigo, por exemplo, 6,4 millóns de euros para mellora na eficiencia enerxética dos edificios, que ao final é mellora das condicións de vida da xente, e que agora parece que nos amplían todavía máis eses créditos que poderemos executar ata o ano 2028. Creo que esa línea de axudas para a rehabilitación, axudas de mellora da eficiencia enerxética son fundamentais, pero non chegan. Eu creo que hai unha tarefa fundamental que, entre todos, ademais, construyamos vivenda. E que a construcción de vivenda pública a tomemos en serio. De tal xeito, ademais, que sei que Galicia o fixo, que, ademais, a declaración de vivenda en réxime de protección sexa de forma permanente. Desgraciadamente, hoxe estamos vendo como se incorporan ao mercado de venta vivendas que foron de promocións públicas de fai 30 anos que ahora se están intercambiando a un precio que nada ten que ver co precio da vivenda pública. E invitar, por exemplo, o Instituto Galego de Vivenda e Solo que exerza o dereito de tanteo e retracto que ten sobre todas aquelas promociones que se fixeron dende o público, para que exerza ese dereito de tal xeito que esas vivendas non deixen de formar parte do patrimonio público. Pero hai que dar líneas de financiación, porque se non damos financiación a vivenda en régimen de protección non se vai a construir. Podemos nos plans xerais diseñar ámbitos que teñan, por exemplo, no caso de Vigo, un mínimo do 30% de vivenda en régimen de protección, que como non tomemos as medidas aceitadas, se construirá o 70% de vivenda libre e o 30% de vivenda en régimen de protección quedará sin construir. E, polo tanto, temos que animar e apoiar, como sei que o Plan Estatal de Vivenda fai, por exemplo, con axudas directas á construcción de vivenda. Por lo tanto, eu demandaría da miña administración responsable, que é a Xunta de Galicia, que canto antes asine ese plan estatal e canto antes estableza as líneas de financiación que ao final van a chegar aos concellos. Van a chegar aos concellos, os promotores, as cooperativas, para poder executar e que esa colaboración público-privada funcione. E, adicionalmente, líneas de crédito blandas para o noso gran obxectivo, que é proporcionar vivenda. Porque se non somos quen de proporcionar créditos a moi longo prazo e a baixo tipo de interés, quen fai unha promoción de un edificio de vivendas en régimen de alugueiro. Un promotor privado para facer unha promoción de vivenda en régimen de alugueiro a precio tasado ou precio público
ten moitas dificultades a día de hoxe. E a máis temos un problema co sistema educativo, porque hoxe non están salindo adiante todos aqueles profesionais dos ciclos que precisamos para que, digamos, o mercado laboral non sexa un cuello de botella que ao final fai que esas vivendas, incluso que se poden promover, pois desgraciadamente non se están promovendo. Hai vías para agilizar a concesión de licencias, por exemplo, como son a utilización da SECON, con máis ou menos problemas, é dicir, non é un sistema perfeccionado, na miña opinión, poden ser unha solución para algún tipo de licencias, pero non son unha solución, por exemplo, para o que estamos falando, non que a gran aportación de edificios residenciais de vivenda colectiva que permitan ter un número importante de vivendas. Non? Eu creo que nesa seriedade, e como decían do principio, apoio os concellos para que nós tamén, os concellos tamén temos proxectos urxentes de especial interés público, sin embargo non podemos aplicar esa lei. Os concellos tamén queremos poder promover proxectos que teñan interés para un tema que é de todos, e que a suma do número de vivendas que podemos construir é a suma de todos, dos que fan os promotores privados, do que fai a Xunta de Galicia, das que facemos os concellos. Por lo tanto, que tamén podamos ter un mecanismo para axilizar a tramitación de determinados ámbitos, creo que é imprescindible. Sumou varias propostas inmediatas, María José Caride. Jacobo, e ti con eu por apuntar algo novo, quizá eu creo que sería moi importante sería dar unha seguridade xurídica a todos os operadores, non só a administración, senón tamén os particulares, os promotores, os constructores, os profesionais que están involucrados, arquitectos, abogados, a todos os que forman o ámbito do urbanismo e da vivenda. É dicir, que haya unhas normas claras e, sobre todo, que haya unhas normas perdurables no tempo. Este ano, simplemente 2 reales decretos lei que foron finalmente revocados, pois eso o que fai non só non dar seguridade xurídica, senón o que fai é colapsar todavía máis os xulgados. E colapsar os xulgados co volumen de traballo que ten significa contraer todavía máis a vivenda que se pode poñer no mercado, porque non é menos certo que os tempos da xustiza, se son lentos, se encima os sobrecargamos máis, pois va a producir que un desafiuzamento que teña que resolverse nun prazo, pois digamos, duns meses, pois vai levar máis tempo. Entonces, pensamos que todo o que sexa seguridade xurídica é moi importante. E despois, como ben decía a concelleira, hai un uso que é as vivendas de uso turístico. Están tamén as vivendas vacías, que non deixa de ser un uso. Pero tamén empezan a proliferar outra serie de usos que quedan un pouco ao marxe da lei de arrendamentos urbanos e que cada vez vemos que son máis importantes, que se dan máis, que é o alquiler de temporada, que volve a haber moito alquiler de temporada, co ánimo, moitas veces, de esquivar determinados preceptos da lei de arrendamentos urbanos, e tamén o que estamos vendo dende o Concello da Coruña, da Empresa Municipal de Vivenda, e que cada vez hai unha proliferación maior do alquiler de habitacións. E o alquiler de habitacións, hoxe en día, ten unha regulación todavía moi escasa nos ordenamentos xurídicos. E creemos que é necesario establecer unhas condiciones, sobre todo unhas condiciones de dignidade, porque estamos a ver moitos alugueres de vivenda e de habitacións, en moitos casos, que non responden ao patrón deste foro, de fogar digno, escapan a todo elo. Entón, quizá sí que habería que facer, aparte do que di o alcalde das vivendas baleiras e do que di a concelleira das vivendas de uso turístico, facer un esforzo en estas dos cuestións, o alquiler de temporada, que volve a proliferar moito, e o alquiler de habitacións ou o subarrendo de vivenda. Nos parece que está collendo xa unha velocidade moi importante que o mellor o legislador ten que repensar estas dous figuras. Bueno, cumprimos o tempo previsto, pero como tiñamos tamén prevista esa quenda para que o público, se así o desexe, participe, que vos sexades protagonistas tamén oxeron dos nosos obxectivos, así que, como sempre facemos, coa man alzada, se algún quere comentar algo, facer algunha valoración, algunha reflexión, plantexar algunha pregunta
os nosos convidados. Deixamos aí uns segundiños e senón parece que todo claro, non imos polemizar polo tanto. De novo esa oportunidade, se algún quere facer algún comentario, e senón, pois, pechamos esta parte do foro. Eu creo que con cuestións prácticas, non? Que o obxectivo sempre, non só de, como dicíamos, facer esa diagnose de como están as cousas dende o punto de vista municipal, senón saber tamén cara onde podemos ir para que, bueno, pois, este asunto se vaya reorientando e a vivenda tamén sexa unha oportunidade para todos, como dicíamos o inicio. Así que, xa que non hai mans alzadas, despedirvos os tres, agradecéndovos de novo que aceptarades o noso convite e que nos contarades ademais o que estades a facer en cada un dos vosos concellos. Jacobo Huertas, a Coruña, responsable xurídico da Empresa Municipal de Vivenda, grazas. María José Caride, concelleira de Urbanismo e Vivenda de Vigo, representante xa aquí tamén da FEGAM, grazas. E Gonzalo Louzao, alcalde da Estrada, graciñas aos tres por acompañarnos. Aplauso para eles. Grazas aos tres. E imos rematar con esa visión tamén global, de novo, global porque acompáñanos tamén aquí hoxe en Ames, neste foro, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Ten moito que dicir, nomeadamente, como dicíamos, aquí ese plan estatal de vivenda do que falaron os participantes deste coloquio, desta mesa de debate, así que seguro que el tamén fala dese plan estatal. Con el imos pechar este foro, así que aplauso tamén para el. Peche institucional a cargo do delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Grazas, alcalde de Ames, autoridades, amigos e amigas. Moi bo día a todos e a todas. Se a política ten unha obriga fundamental é, sin dúbida, o dar resposta aos problemas da cidadanía. Esta é justamente a razón pola que institucións como as que eu represento debemos asumir aqueles retos que temos e esas responsabilidades que nos poñen. E se atendemos aos datos, creo que é máis que evidente que non hai dúbidas sobre cal é unha das maiores preocupacións sociais. Cada vez que se publica unha enquisa do CIS, a vivenda aparece necesariamente como o principal problema para unha parte crecente da sociedade española. O mesmo acontece en Galicia, onde as enquisas sinalan que o acceso á vivenda é un dos primeiros preocupacións dos galegos e das galegas. Detrás destes datos, sin dúbida, hai persoas, hai mozos e mozas que atrasan o seu proxecto de vida porque non poden emanciparse. Hai traballadores que destinan unha porcentaxe cada vez maior do seu salario ao pago dunhas rendas ou dunha hipoteca. Hai familias que viven coa incerteza de non saber se poden seguir vivindo no barrio ou incluso no concello. E hai tamén unha realidade territorial que afecta a municipios con maior dinamismo económico e demográfico, como o caso de Ames, sen dúbida, onde o crecemento da demanda obriga a planificar con intelixencia e a actuar, sen dúbida, con decisión. Por iso, lexislar e actuar sobre a vivenda non é unha cuestión secundaria, nin siquiera unha cuestión puramente económica. É un acto de xustiza social. É garantir un dereito e asegurar que as vindeiras xeracións poidan desenvolver o seu proxecto de vida con liberdade, sen que o acceso ao fogar dependa dunha herdanza, dependa da capacidade adquisitiva ou dependa, en definitiva, do azar do mercado. Porque unha sociedade na que a mocidade non pode emanciparse, no que as familias viven afogadas polo custo da vivenda, é unha sociedade que se compromete e que está comprometendo o seu propio futuro. Sabemos, e aquí se dixo tamén, que non existen solucións máxicas para un problema complexo. E precisamente por iso a resposta debe ser tamén unha resposta estructural, unhas respostas sostidas no tempo, unhas respostas apoiadas nun amplo consenso institucional que nazcan da escoita, que nazcan do diálogo, que nazcan da colaboración e que nazcan, en definitiva, do traballo conxunto. As receitas témolas claras: intervención pública, colaboración público-privada e, sobre todo, recursos. Ou dito de outra maneira, debemos executar entre todos políticas valentes, pero tamén políticas sociais, como afirma reiteradamente o noso presidente do Goberno, Pedro Sánchez. Políticas que entendan que o mercado por sí só non garante o dereito á vivenda.
que desde as administracións debemos exercer un papel activo na planificación, na promoción e na protección do parque público residencial, e que a colaboración co sector privado é necesario, sempre que este orientado ao interés xeral e non á especulación. Esa é precisamente a folla de ruta do Goberno de España. Por iso estamos poñendo todos os recursos do Estado ao servicio da solución desta crise habitacional. Entre 2018 e 2025 destinamos máis de 526 millóns de euros para impulsar políticas de vivenda, unha mobilización de recursos que permiten impulsar a construción de 1.400 vivendas públicas e a rehabilitar máis de 18.000. De feito, entre o 21 e o 24, 2 de cada 3 euros destinados pola Xunta a políticas de vivenda foron achegadas dende o Goberno de España. Apostamos por afrontar este desafío dende a colaboración, dende a lealdade e dende a cooperación entre administracións, porque os grandes problemas do país non admiten respostas ailladas nin soportan a confrontación permanente. Outro bo exemplo desta forma de gobernar é o novo Plan de Vivenda 2630, un instrumento que avanza dende a unión política e institucional, implicando ao Goberno de España, ás comunidades autónomas, aos concellos, e todos eles cun mesmo obxectivo: ampliar o parque residencial, facilitar o acceso á vivenda e protexer ese dereito para as xeracións actuales, pero tamén para as futuras. Gracias a estes acordos, mobilizaránse en Galicia case que 400 millóns de euros nos vindeiros anos. Recursos que permitirán seguir impulsando a construción de novas vivendas, acelerar os procesos de rehabilitación dos parques existentes e reforzar os mecanismos de protección para que as vivendas financiadas con recursos nunca deixen de cumplir esa función social ás que están destinadas. Podo dicir con absoluta rotundidade que somos o goberno que máis apostou e está a apostar pola vivenda en Galicia. Sen ter as competencias que corresponden á comunidade autónoma, cerca de 1.000 millóns de euros destinados á vivenda desde que gobernamos. Repito, preto de 1.000 millóns de euros en políticas públicas de vivenda en Galicia. 1.000 millóns para facer fronte ao problema. 1.000 millóns que amosan o noso compromiso con Galicia, que amosan que somos un goberno de acción e que toma decisións. Non nos quedamos parados, non. Gobernamos. E facémolo para apostar solucións, para mellorar a vida da xente e, en definitiva, para facer fronte a un problema. E vamos a seguir facendo. Pero os recursos económicos, sendo absolutamente imprescindibles, non abondan por si sós na solución. É necesario e imprescindible seguir traballando con planificación urbanística, con axilidade, con seguridade xurídica, xa se dixo aquí, con cooperación institucional e, sobre todo, cunha visión estratégica compartida. A política útil consiste xustamente niso, en sumar capacidades, en superar bloqueos, en construir acordos que nos permitan transformar a realidade. Alcalde, amigo Blas, en Ames sabedes ben que o crecemento demográfico é unha auténtica oportunidade extraordinaria, pero tamén é unha auténtica responsabilidade. Un municipio atractivo como este precisa vivenda suficiente, accesible e vivenda sustentable. Todo elo para seguir avanzando e ofrecendo oportunidades á súa veciñanza. Por iso, pola vosa conciencia, pola vosa responsabilidade, agradezco que impulsedes este foro, así como a Voz de Galicia, firme no seu compromiso con Galicia e co benestar dos galegos e das galegas. Porque a vivenda non é un privilexio reservado para quen máis ten, é un dereito. E cando defendamos este dereito, non estamos defendendo nin falando únicamente de ladrillos e urbanismo. Estamos falando de igualdade de oportunidades. Estamos falando de cohesión social. Estamos falando de desenvolvemento económico. E estamos falando de dignidade. Por iso estamos falando, en definitiva, dun país que queremos seguir construindo todas e todas xuntos. Por iso vamos a seguir neste camiño. Moitas grazas. Pois grazas ao delegado do Goberno de Galicia, grazas Pedro Blanco. Así o decía el, estamos ante unha das maiores preocupacións sociais
Por iso, o foco posto hoxe neste foro que celebramos dende aquí, dende Ames, nesta realidade, neste dereito do que falamos, nesa necesidade de defender o que é un dereito, nesa necesidade de defender a igualdade de oportunidades. Agardamos a todos os que nos seguiron, os que nos acompañaxedes hoxe aquí, os que nos seguiron a través da emisión que lles ofreceu La Voz de Galicia, que fose do seu interese que sacasen, como sempre, conclusións útiles, esa aposta que hoxe se refrendou desa colaboración público-privada, esa colaboración entre administracións para conquerir minimizar os efectos dunha problemática que afecta a moitos colectivos da nosa sociedade. Nos imos rematar coa tradicional foto de familia de todos os que nos acompañaron. Grazas a todos eles por aportar, por compartir a súa visión e por contarnos o que se está a facer en cada un dos seus municipios, e grazas, como sempre, ao Concello de Ames por convidar a La Voz de Galicia. Imos despedir esta conexión en directo, como lles decimos, a todos os que nos acompañaron. Acompáñenme por aquí para facer unha foto de familia. Grazas a todos e a todas e moi bons días.